queridos amigos regaláronme esta hortaliza que eu non coñecía, só de escoitar falar dela, non? É de América Latina, pero aquí tamén hai xa que na cultiva. Chámase chayote, con Y, chayote. Ao parecer, pois, bueno, estuve un poquinho mirando e nas súas propiedades é moi semellante a nosa cabaciña, o que chamamos vulgarmente calabacín. E si é como queda pelado, a pele moi finiña e dentro, curiosamente, ten só unha semente, unha pequeniña que sen querer partín, entón agora vou ter o cuidado nas seguintes de quedar con ela, porque ademais é trepadora. Ao parecer o tallo pode chegar a medir 15 metros, o cal me ven fenomenal na nosa finca. Imos facer unha receita moi sinxela, que hai moito tempo que quería facer con cabaciña para vos, e é simplemente a cabaciña cortada en tiras, pasada por unha pastiña feita con auga, se é posible, auga con gas moi fría, e fariña. E tamén, se posible, a fariña que sexa boa, que sexa galega, moi de aquí, e que non sexa unha fariña trapalleira, que ás veces é mellor gastar un poquinho máis e comer algo que che senta ben. Dun só chayote, como vistes, era moito máis pequeno ca ise, saiu todo isto. Entón, pois isto é máis ou menos de gordo como un dedo. Non o imos ferver, non imos entrecocelo, porque normalmente ca cabaciña tampouco o facemos. Só que a fritura, pois xa chega. En cambio, outras verduras que se poden facer ca mesma receita están deliciosas, como a coliflor e todas as da súa familia. Sí que hai que entrecocelas un pouquichiño, pero só un pouquichiño, porque se desfán, logo non consigues pasalas por a pastiña que imos preparar agora mesmo. Aproveitando que imos rebozar esa verduriña, teño aquí un cachiño de tofu, así como o que ven da tenda, non? Un cadrado deses, cortado tamén na mesma proporción, así como un dedo. Iso que vedes marrón é salsa de soia, que lle vai dar un poquinho de cor e un poquinho de sabor e de sal. A parte diso, botei con prudencia un poquinho de sal tamén. E aquí xa temos a nosa fariña, que son como 5 culleradas sopeiras ben boas, ben cheas. E vedes aí que temos tamén xa o noso sal de preferencia, que é o sal rosa, porque ten moitísimos minerais. Ven sendo, pois, como a verdura non ten nada de sal, ven sendo unha cullerada de postre. Bueno, por poñer unha proporción, imos poñer aí medio vasiño da auga con gas, moi fría, imos botando pouco a pouco, porque do que se trata é de conseguir unha consistencia. As fariñas autóctonas moídas en moiño de pedra sempre absorben máis auga. Bueno, claramente quedounos moi espesa, entón imos moi pouquiño a pouco engadir un chorriño de auga e seguimos. Imos achegar o móvil para que vexades o líquida que está, Ten que quedar así. Depende moitísimo da fariña, entón ides pouquiño a pouco, primeiro con menos auga, logo engadindo o que queira. Que vos equivocades e vos queda super líquida, sempre podedes engadir un poquinho máis de fariña e batilo ben. Pero así é como ten que quedar, como vedes, moito máis líquido do que sería para unhas tortiñas ou para unhas filloas, non? Todo listo para fretir, e aí temos xa quecendo o aceite,
non fai falla moitísimo, non ten por que cubrir, non é para fretir patacas. E aí temos a nosa pastiña xa que a primeira víctima. E aquí temos o tofu, e temos tamén xa a verduriña que vimos cortada antes, e temos o noso platiño con papel de cociña para coller o sobrante do aceite. E imos alá, vimos pouquiño a pouco, e simplemente dourar, que non se queime. Se vemos que se queima, hai que baixar o lume. E así é como queda o prato. Temos aí andouille stampot, as nosas barriñas fritas de verdura e de tofu. Que aproveite!